pensa esta deputada que retomar os valores republicanos no eido de educación é prioritario, imprescindible nestes tempos de desigualdades insoportables e de menoscabo da figura do mestre e mesmo do feito educativo e da cultura. Máis nada, saúde e república. Moitas grazas. Por iso, o BNG defende a toma en consideración desta ILP, porque defendemos un sistema educativo plenamente galego, planificado e ordenado en función das nosas necesidades, inserido na nosa realidade social, económica e cultural. O BNG defende esta ILP porque contempla medidas como un sistema educativo o servicio público básico do noso país, que nos consideramos este sistema educativo fulcral para a transformación social, para a galeguización e para o desenvolvemento integral de Galicia. Debemos tomar en consideración esta ILP porque cumpre restituir a dignidade e o respeto dos profesionais do ensino, empezando polos seus salarios que lle foron arrebatados dende o ano 2010. Restituir, non dar o caramelo dunha paga extra que xa concederon os tribunais de justicia, pero que aplazan hasta o ano 2017. Señor Louzao, razóns para a toma en consideración desta ILP apoiada por 23.000 galegas e galegos, ainas, son de peso e axudarían a mellorar a calidade do ensino galego non universitario. O Grupo Parlamentar do BNG vai apoiar a súa toma en consideración pola mellora da calidade do ensino de Galiza, señor Louzao, pola restitución dos dereitos laborais e profesionais e retributivos do profesorado galego. Agardo co apoio sexa de todo o Parlamento galego. Máis nada e moitas grazas. Moitas grazas. Dende logo, estamos preparando aos nosos alumnos de ser o modelo anterior do século XIX centrado en explotar o individuo e, polo tanto, pedirlle á escola que prepare os individuos para ser sometidos ás leis dos mercados ao novo contexto do século XXI, que é precisamente preparar os cidadáns para autoexplotarse. E iso que estamos facendo, vostedes están colonizando o universo pedagóxico con verbas que lle son alleas. Ahora, a verba de moda é adquisición de competencias, unha palabra importada do mundo laboral e allea ao universo pedagóxico. Polo tanto, esta iniciativa legislativa popular é a caída, é necesaria, e agardemos que sexa tomada en consideración polo grupo que sostén o goberno. Nos, dende logo, imos a facer. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas. Trátase de garantir a equidade do noso sistema e facelo sen olvidar a necesidade de mellorar tamén a excelencia do ensino público. Son cousas compatibles, insisto, e os que defendemos o ensino público non debemos olvidalo. E remato como empecéi, señor Louzao, dicindo que o Grupo Socialista vai apoiar a admisión a trámite desta ILP. Moitas gracias. Moitas gracias. Señorías, señor Louzao, non creo que poida caber en ninguna cabeza que sexan reales consideracións como as que se verteron hoxe nesta tribuna, consideracións tales como que o maior interés deste goberno é o de reducir a calidade do ensino público, é a de atacar o ensino público e é a de desprestixiar o profesorado. Mesmo din tamén que o actual ensino público de Galicia non é de calidade, nin inclusivo, nin equitativo. O que nos presentan hoxe aquí é unha enmenda á totalidade do modelo educativo vixente en Galicia, coa pretensión de suplantalo vía iniciativa legislativa popular. É lexítimo que o queiran facer, é lexítimo, pero non me negarán tampouco a lexitimidade deste goberno para continuar implementando o seu modelo educativo. E o que nos sorprende, nos parece complicado de explicarlle á sociedade, de explicarlle aos galegos, é que queiran aumentar o número de mestres para convertelos en liberados sindicais, restándolle 45.000 horas de ensino aos alumnos e alumnas galegas. Quero rematar dicindo que o que se debate aquí hoxe a confrontación de dous modelos educativos, o do Partido Popular, señorías, aguanta con nota calquera comparación. O que vostedes propoñen de momento é tan só papel, que tamén o aguanta todo. É máis que unha iniciativa legislativa popular
para que se debata e aprobe nun Parlamento parece un programa electoral para que o voten os cidadáns. Pero os cidadáns xa votaron, señorías. Votaron en dúas ocasións e votaron maioritariamente o programa educativo que está vixente dende o ano 2009, xa que nos ofrece resultados reales, un modelo solidario, inclusivo, equitativo, innovador e adaptado aos tempos e ás circunstancias reales. En resumen, un modelo real. Máis nada e moitas gracias. Bo día de novo. En primeiro lugar, agradecer moi sentidamente o apoio que desde os grupos da oposición nos ides dar co vosso voto a esta iniciativa legislativa popular. Tanto o Grupo Mixto, como o Grupo AGE, como o Grupo Socialista e o Grupo do BNG. No? E tamén, en todo caso, decir que de alguna maneira nós somos a voz deses 22.000 ni máis ni menos que 22.918 profesores e profesores que co seu sinatura están a avalar, sin lugar a dúbidas, esta iniciativa legislativa popular. Por outro lado, hai que partir que a grande maioría é profesorado. Cando se fala en nome do profesorado, é importante ter estas, en conta estas cuestións. Pero vamos a falar de legitimidade. Vamos a falar de legitimidade. Eu non llevo a sacar a legitimidade da maioría absoluta que ten o Partido Popular porque é evidente, non? Pero tamén pido, se se fala en nome do profesorado, que tamén sea legítimo recoñecer que a organización que avalou, promoveu esta iniciativa legislativa popular ten representación tan alta como ten o Partido Popular aquí. Entón, nos pagamos, evidentemente, con esa legitimidade. Con esa legitimidade. Pero máis, ten que saber a señora portavoz do Partido Popular que esta iniciativa legislativa popular foi avalada no mes de decembro cos votos dos traballadores e traballadores dun sino. Por certo, con unha participación do máis do 70%. Ese é o aval. Non sei que podemos falar en nome do profesorado. Podemos falar porque temos aval. E nos podemos defender esta iniciativa popular con toda a legitimidade porque temos esa aval. Pero bueno, eu dito eso, a verdad é que hai que é difícil xa chegar un a pensar que se poden dicir cousas que se dixeron hoxe aquí, non? Ten vostedes unha habilidade, eu queria dicir, sobrenatural para inventar a realidade, non? E déanse conta dunha cuestión, ustedes teñen que me dicir se é certo ou non é certo que se suprimiron 3.000 postos de traballo, 3.000 docentes nos últimos anos. Pero digo máis, acaba de haber eleccións sindicais. O censo da Consellería de Educación do ano outubro do ano 2010 a outubro do ano 2014, 2.045 profesores menos. Pero tamén supoño que vostedes sabrán, e dixen que lle o dato, porque sea o dato real, que evidentemente se suprimiron unidades nos últimos anos máis de 300 e pico unidades, mentes que non atopo dato por aquí, pero son máis de 300 unidades. Supoño que vostedes sabrán tamén que cando falaran de plurilingüismo, de que os centros plurilingües nin siquiera supoñen mellorar o que é o ensino nas linguas estranxeiras. Primeiro, esa é a mostra máis palpable, igual que o proxecto Avalar, que son os dous programas estrelas do Partido Popular desde que goberna, digo que é o exemplo máis nítido a respecto da concepción que teña a educación. Primeiro, non é para todos os centros. Por tanto, xa o ensino das linguas estranxeiras e das novas tecnoloxías é o principal para o Partido Popular, supónse que será para todos os centros, non? Ou acaso queremos facer unha división dependendo se un centro é plurilingüe ou outro? Segundo, se evidentemente as linguas estranxeiras son o fundamental en detrimento do noso idioma, supoño que tamén a Consellería de Educación fará terá especialistas suficientes a reducción de alumnos por aula, porque vostedes a que cando levan o seu fillo ou seu filla a clases particulares de idioma estranxeiro, a que non o meten con 30 ou 35 alumnos ou alumnas? Pagaría alguén unha clase particular? Ah, entón, vamos ao fondo das cuestións e podemos mirar como, evidentemente, teñen dos objetivos claros os centros plurilingües. Primeiro, reducir a presencia do galego no ensino. Segundo, evidentemente, potenciar o ensino privado concertado. A respecto de que nós o que pretendemos é o monolingüismo. Non. Mire, pretendemos o monolingüismo como, evidentemente, uso
do noso idioma como uso social. Non sabe que pretendemos que o noso idioma teña futuro. E para que o noso idioma teña futuro, e sabenlo vostedes igual que a nós, porque o saben, o problema é que o que pensan non é o que din. Porque evidentemente, se o que pensan chegaran a dicir, terían que cambiar radicalmente na súa política educativa e lingüística. Vostedes saben que o noso idioma non ten futuro se evidentemente non se imparte en galego. Porque voulle dicir máis. Mire, e nós nunca temos como reflexo o que pasa, o que acontece noutros territorios ou nación do Estado. Pero voulle poner un exemplo. Desde o ano 83, os cataláns e as catalanas teñen as clases exclusivamente en catalán. Vaya, matado, a gas. Por favor. Vostede coñece algún catalán ou catalán que non sepa usar o español? Coñece algún? Eu non coñece ningún. Porque sabe unha cuestión. Mira, non hai equilibrio ficticio, porque nunca habrá equilibrio entre dúas linguas no uso social, non hai equilibrio, pero xa digo, nin teórico, se evidentemente non se potencia, neste caso, o noso idioma, que é o que está totalmente debilitado. Non? Remate, por favor. Sí, remato, pero permitidme que quedan moitas cuestións da intervención da portavoz do Partido Popular. Sabíamos de antemán que íbamos ter un rexeitamento absoluto portado ao Partido Popular, porque foi a súa política durante estes anos, pero voulle dicir unha cuestión sobre legitimidades. E para que vexan que ten, non excepcional, sobrenatural, a habilidade de mentir. Voulle ler do seu programa, sí, escoito Montillo, voulle ler textualmente cuestións que levaron no seu programa no seu día para gañar ter a maioría absoluta. E remate, sí. Ponían que non se debía afogar o programa de preescolar na escola. Despois, o que fixeron foi, evidentemente, liquidado. Mellorar a escolaridade no mundo rural. Leio textualmente. Proposta de integrar o primeiro ciclo de educación infantil na Consellería de Educación. Prioritario avanzar na reducción do número máximo de alunos por hora, que deberá ser 15 especialmente en educación infantil. Dicía o Partido Popular no seu programa. Pero sigo dicindo. Contribuirá a mellora da consideración social dos mestres, reducir a xornada docente a todos os maiores de 55 anos, realizar unha actualización progresiva da retribución dos docentes, aprobar un plan de formación do profesorado e incrementar a gratificación para a xubilación anticipada. E sigue allí, impulsar a catalogación de enfermedades profesionales docentes. Fixo, como ven, fixo todo, non? Pero digo, dotar ao centro de educación infantil e primaria, polo menos, dun administrativo, co fin de descargar o profesorado do traballo burocrático para así poder dedicar máis tempo a labor de titularidade e preparación. Moitas gracias, señor Lousao. Remato, por favor. Extender a figura do cuidador a todos os centros que o precisan. Potenciación da figura do educador social para atender o alumnado fora do horario lectivo. É reducir o 8% da tasa do fracaso escolar, é reducir o 10% do abandono da educación temporal. Con este programa presentaronse ustedes as eleccións políticas, evidentemente gañaron, pero ese gañar tamén con trampa, nada máis. En consideración da proposición de lei de iniciativa legislativa popular que ven de ser debatida. Votamos. Presentes na Cámara 74, votos afirmativos 34, votos en contra 40, queda rexeitada a toma en consideración desta iniciativa legislativa.